aplauso para Aroa Fernández, que é a gran promesa do karting e do automobilismo en Galicia. Aroa, E vaya kart máis chulísimo que trae, Chulísimo, ademais, boa tarde, Aroa. Ven por aquí. Toma. Toma ya. Que impresionante. Bueno, non ven soa, non ven soa. Ven Ven que acompañada. xo pai, claro que sí, boa tarde. Señor, como vai? Vai todo ben? Todo ben, sí. Que chulo. Imos ver, temos que explicar todo isto. Aroa, boa tarde, Adrián, boa tarde. E ti cando comezache cos cars? Cando tenía 6 anos. 6 anos. Cantos tes agora? 10. Pero xa ganache moitas cousas. Sí. E iso como foi esa paixón e ese amor polos kartings? Pues fui un día a un circuitado de mi casa y pues me gustó mucho. Y Foi case coincidencia, Ven. non? Porque de familia non lleven a cousa, non, Adrián? Non, a min gustabanme sempre os coches, pero non era de seguir rallies, nin nada do motor así. Nin nada de desas competición, cosas. non. E foi que abriron un lugar pretiño da vosa casa, Sí. chamouche a atención iso que foi un amor a primeira vista. A primeira vez que fuche xa dixeche, quero facer isto. Sí, Que ben. con 6 anos, ollo. Guau, Pero, e canta velocidade colles Iso con non isto? pode coller moito, Juan. Estas Home. collen, velocidade. Pues de 90 o 100. 100 km por hora? Sí. Aí está o pai tranquilo, non, nas competicións. Bueno, chega allí. Madre mía. Cuidado. Estoy impresionante. E o kart é teu? Sí. Pero claro, ti ahora levaches xa un campeonato galego, non? Si un campeonato galego, compites tamén en Castela e León. Sí, tengo. Pero todo isto, claro, son cartos, precisades patrocinios e Sí, todo, non? moitos cartos son, sí. Sí. E a xente e as empresas están cumplindo ben? Imos tendo axuda, sí, pero isto é demasiado caro. Xa... Bueno, pero que unha rapaza tan A ver, pero, noviña, o teña tan claro, estea destacando desta maneira e ademais aplicándose moitísimo, non? Porque entendo que terás que compaxinar o que é a túa vida normal dunha nena, porque irás ao cole, terás as túas amigas e demais, con adestrar moitísimo, porque isto hai que botarlle horas. Sí. Sí, ¿no? Pero é precioso, é verdad, Juan, é unha cousa... Como é Non o é coche ese. máis bonito que vi na miña vida. Este. Este é o kart. E isto Este. pa qué? Isto pa qué? Pa que vale isto de aquí? Isto para traballar no car, nas competicións para sacalo á pista. Hai que sacalo no carro. Telo que levar no carro, non Sí. pode andar porque non están ben bacheadas, a Non. mellor todo eso. Bueno, e podedes enseñar así partes do car? Que cosas ten distintas isto dun car? A ver, Aroa, A ver, explica aí, Pues- veña. Contame. O motor... O motor cal é? Este non é. Este é o tubo de escape. Ese. Ese pequeno Anda. solo. Moi ben. Ese é o motor e depois este é o tubo de escape, que isto sí que entendo eu. Sí, E iso é isto de fácil. aquí, as rodas. Sí. Verdad? Sí. O volante que lle tes aí unha pantalla para ir xogando na Wii ou como é? No, para ir mirando los tempos. Aí vas mirando aí os tempos, como vai, se chove, se non chove, Sí. como... Sí. Bueno, a Os carburación... tempos, xa sabes. os Pero tempos que hai xa na pista sabes. que hai como sensores que chaman mandando información aquí a pantalla. No, a pantalla é un sistema de adquisición de datos. Ten GPS, Ah. entonces marca E non lle mandar mensajes así dicindo ben, vas ben, Aroa. Podría estar ben, Aprieta podría un estar poquinho ben, máis. pero- Unha non- rebequiña que vai frío. Mete o Eso intermitente cando adiantes, porque aquí non hai intermitente, non? Aquí podes adiantar por un lado, polo outro, como todo eso. A mí o Moi que me ben. parece que, sendo tan noviña, destacando tanto, xa ela, aparte da paixón que ten que presentar unha serie de aptitudes e de talentos para isto, non? Cales son os puntos fortes de Aroa? Ti que pensas? Buf, non sei, que é demasiado... A determinación, non? Sí, Ela é moi vai con sí, todo. é moi competitiva, moi... Pero en todo, nos estudios, en todo, é moi... Sí. Pero a ti cando vas no car, que é o que máis che gusta? Pues... Adiantar, frenar, coller as curvas, que é adiantar. Sí, adianta. E como faz? Como un adiantamento que é o que máis che gusta? Que... Poste rebufo, hai rebufo aquí neste. Sí. Sí. E vas aí, poste aí e veña. Que maravilla. E isto todo, isto é para cambiar... Cambianse as rodas no medio da competición? No. Non? Ah, non é como nos... Que pena. No medio non, pero antes das carreras, antes das tandas, sí, sí. Entendo que o papá tivo que aprender de mecánica un pouco para axudar Un aquí pouco, os... non, moitísimo. Sí, Porque sí, che que subir as pilas, Isto claro. parece que é moi sinxelo, pero Pero ten esto- moitísimas cousas para regular, para... E como dices de espazo na casa? Porque fixadevos a cantidad de trofeos que Fixate ten os Aroa con trofeos. 10 anos e non son pequenos, Xa. Que maravilla de trofeos nos dan, son... Sí, señor. Tros. Dios, pareces... Isto hai 3 anos que non levanta algo así o Real Madrid, Estamos. Tan grande non creo. Que maravilla, Son todos os trofeos todas que tes? ¿Eh? Son todos os trofeos que tes? No. No. Tengo más.
E co culle gañaches algún? Ainda non? No. Ah, porque tamén xoga balonmán, Anda, decía todo, hombre. pero onde saca o tempo? É que Aroa. eso... Pues temos que seguir a carreira de Aroa, porque, dende Sí, logo, señor. vai prometer e promete moitos éxitos para o automobilismo en Galicia. Moitas grazas por vir o show que anda aí. Pois que maravilla. Estaremos pendientes, non? Claro que sí, de todas formas, imos seguir no asfalto.